Hoxe temos un programa moi especial. Temos con nós dous biólogos, un mestre e un científico. Ademais, contamos con unha entrevista moi especial. Arrancamos o programa ca bióloga Daniela. Boas tardes. O científico Cristian. Boas tardes. E o profesor Kelly. Boas tardes. A xeración no 16 comeza xa! Daniela, poderme contar algo do reino dos animais? Pois claro que sí. O reino dos animais son pluricelulares. Buscan o seu propio alimento e alimentanse de outros seres vivos e pódense desplazar como nós. Vouche dicir unha pregunta, Breixo. Son unicelulares ou pluricelulares? Son pluricelulares. Moi ben. Breixo, hoxe estuve na escola facendo unha exposición, pero díxome a miña mestra co reino dos protistas o fixen mal. Podesme decir un pouco do reino dos protistas? O reino dos protistas son pluricelulares e unicelulares. Poden ser algas e protozoos. Daniela, hoxe estuve na escola facendo unha exposición e díxome a miña mestra que me salira mal o reino das bacterias. Podeme contar algo? O reino das bacterias son unicelulares. Algúns fabrican o seu propio alimento e outros teñen que conseguilo. Viven en calquer medio e soportan temperaturas extremas. Poden ser cocos, vibrios, bacilos e espirilos. E ti, Breixo, podenme contar un pouco do reino dos fungos? O reino dos fungos son unicelulares e pluricelulares. Hai tres tipos, que son levadura, má e cogumelos. Daniela, hoxe estuve na escola facendo unha exposición e non me salía ben. Dixome a miña mestra que non me salía ben o reino das plantas. Poderme contar algo? Sí, pois claro, Breixo. O reino das plantas son pluricelulares. Fabrican o seu propio alimento a través da fotosíntese. Non se poden desplazar, están fixadas á terra. Ata aquí todo o que temos que saber do reino dos seres vivos. Ora vamos dar paso ao noso científico cas preguntas. Ahora imos cas preguntas científicas. Primeiro, as algas causan enfermidades? Pois non, causan infeccións, pero en enfermidades non. Segunda pregunta, as bacterias, que a diferencia entre as bacterias e os microbios? Pois ningunha. As bacterias son microbios, hai 4 tipos de microbios: bacterias, virus, fungos e parásitos. As bacterias poden sobrevivir no Polo Norte? Pois sí, pero non se poden reproducir. Pois sí, pero non se poden reproducir ali. Cuarta pregunta. Cantos tipos de virus de gripe hai? Pois hai 3 tipos de gripe de virus: A, B e C. Bueno, pois acabamos cas preguntas científicas. Dámoslle paso a Breixo. Ahora toca saber como aprenderon os nenos do Brixo, o reino dos seres vivos. Kelly, podernos contar como aprenderon? Sí, claro. Pois facendo Kahoot, xogando, en cooperativo, con libros, lendo os libros de microbios monstruosos e a través do método científico e do método cooperativo. Na clase somos todos unha gran familia. Ata aquí o noso programa, pero quietos, que aínda queda entrevista.
temos a Yolanda, unha experta en farmacéutica. Hola, boas tardes. Yolanda, estás preparada? Por suposto. Vamos ca primeira pregunta. De que se alimentan as bacterias? As bacterias, a ver, teñen dous tipos de alimentación, como supoño que xa sabedes, que pode ser autótrofa ou heterótrofa. Unhas alimentanse por elas mismas, producen a enerxía cos seus materiales, e outras teñen que utilizar outros organismos para producir a súa enerxía. Cal é a bacteria máis perigosa? A ver, pois hai varias que son moi peligrosas, que poden ser, bueno, teñen nombres moi raros, vale? O Staphylococcus aureus, o Myrsona bosa salmonella, bueno, así. Pero a máis de todo, chámase Acinetobacter baumannii. Esa é super peligrosa, por qué? Porque é multiresistente, é dicir, que resiste a todos os antibióticos, entonces é moi difícil de matar. Vamos a dar paso a nosa bióloga, Daniela. Yolanda, as bacterias poden escoitar? A ver, tanto como escoitar non, pero sí que pensan e de feito corrigen os seus errores. E, bueno, hai un estudio que dice que se comunican entre elas mediante estímulos eléctricos. Bueno, é un rollo estilo como as neuronas, que son as células que temos no cerebro, e así se comunican entre elas. Pero que escoitar así como orellas, non. Yolanda, as bacterias poden causarnos enfermidades no pé? Pois sí, no pé ou en calquer lado. Son as bacterias donde haxa por exemplo, un rasguño ou un corte ou no pé, que temos moitas veces ampollas, por exemplo, pois a bacteria pode entrar e fainos aí unha infección bacteriosa que hai que curar, non? Ahora vamos a dar paso ao científico Cristian. Hola, Yolanda. Pois primeiro vai unha pregunta. Cal é a bacteria máis antiga? A ver, a bacteria máis antiga, bueno, as que están aínda agora, vamos decir así, son os bacilos de hace, pois, como 250 millóns de anos, vale? Pero a máis antigua é a primeira bacteria que houbo no mundo, que se chama Luca. Luca ven de Low Universal Common Ancestor, vale? Que eso en inglés, eso significa el último ancestro universal común, é dicir, é a primeira bacteria que existeu no mundo, vale? E se estudiou que a partir de aí, pois, que a evolución e todo eso, pois, deu lugar ao ser humano, somos nós. Segunda pregunta. As bacterias poden nos afectar ao ollo? Sí, poden afectar o ollo, sí, como dixen antes, no pé, en calquer lado. Afectan o ollo, é dicir, produce unha infección bacteriosa, non? Que no ollo chamase unha conjuntivitis, sería unha conjuntivitis bacteriana. Que eso que hace que tes o ollo rojo, pícache, notas como se tuveras arena dentro, e incluso de noite eso bota un pouco de líquido amarillo ou pus, que despois eso seca e pegas o ollo, é dicir, tú a mañá apareces co ollo pegado, non? Pero bueno, non pasa nada, límpiase ben, con un suero ou así, e unhas gotitas de antibiótico e listo, arreglado. E despois hai unha, é verdad, unha bacteria que se chama Chlamydia trachomatis, que eso provoca tracoma. Eso é unha enfermedade ocular grave que pode disminuir a vista e incluso chegar a quedar ciego. Pero bueno, xa sería unha bacteria moi rara e é peligrosa, pero é raro pillala. Vale, o máis común sería a conjuntivitis. Bueno, pois damoslle paso ao profesor Kelly. Hola, boas tardes. Hola. Ahora vou facer dos preguntas máis. As bacterias, que é unha diferencia en unha bacteria e un virus? Vale,
A ver, a bacteria e o virus son parecidos porque os dous producen enfermedades, vale? Pero a mesma vez son diferentes. Unha das diferencias é que a bacteria é un organismo vivo, é un organismo así microscópico formado por unha célula, e o virus non é un organismo vivo, é como unha partícula infecciosa, vale? Pero non é un organismo vivo porque non cumple unha función vital, por exemplo, que é a reproducción, vale? Non se reproduce solo como as bacterias. Segunda diferencia, o virus é moito máis pequeno que unha bacteria. Incluso os virus poden afectar as bacterias, que son moito máis pequenos. E outra diferencia son as enfermedades. As enfermedades que producen as bacterias son enfermedades bacterianas e cúranse con antibióticos, e as que producen os virus son enfermedades virales que non se curan cos antibióticos, cúranse polo general con vacunas. Esas son as diferencias máis así principales. Vale. E agora a segunda pregunta. Os virus están vivas? As bacterias sí son organismos vivos. Os virus non, porque, pois por eso, porque non teñen células, non son células os virus, e non cumplen as tres funcións vitais, que son a de nutrición, relación e reproducción. Vale, é dicir, os virus, por exemplo, non se poden reproducir solos como as bacterias, necesitan de outro organismo para poderlle pasar ás células dese organismo a súa información genética, para poder facer a infección vírica. Vale. Ata aquí o programa de hoxe. Moitas grazas por estar aquí, Yolanda. Gracias a vos. Adiós.